Ben, ante a resposta das tres persoas representantes no Parlamento Europeo de partidos galegos, a verdade é que non me queda moi claro, dentro da pregunta que eu facía, se hai realmente vontade política ou hai posibilidades desde a Unión Europea de plantexar solucións realistas a curto prazo para atender a emerxencia climática. Non? Por un lado, no tema da transición ecosocial, o que está claro que non se están dando pasos, non se están plantexando solucións económicas e sociais para aquelas empresas que van ter que pechar necesariamente, algunhas xa o fixeron, pola emerxencia climática. Entón, ademais, están plantexando tamén que algunhas que se estaban pechadas, como foi o caso das térmicas, que se plantexen agora volver a reabrilas para producir carbón, co cal evidentemente non se ian cumplir os obxectivos climáticos que están previstos, non? Ni siquiera polo goberno nin o galego nin o español. Non? Por moito que as reduccións fosen significativas no caso galego nestes últimos anos, precisamente polo peche desas dúas centrais térmicas, non está asegurado que ese compromiso de reducción climática se vaya a manter no tempo, e iso é o que temos que asegurar tamén no futuro. Non? Por outro lado, no que se está plantexando tamén do tema de se vamos a estar preparados para resolver as crises, a emerxencia que vai haber pois de migracións producidas polos desastres producidas polo cambio climático, de desabastecemento de alimentos ou de outro tipo de materiais, tampouco se están dando respostas concretas. É necesario relocalizar a economía, facela máis próxima, é dicir, o que se falaba de economía circular, non no sentido que falan as grandes empresas, senón no sentido de producir máis próximo á cidadanía, conseguir producir de novo de perto e consumir produto local, produto tamén baseado na produción ecolóxica, que é moito máis sustentable no tempo. Por outro lado, tampouco se plantexa a reducción ao convertir as masas forestais en bosques, é dicir, só cando se fala, por exemplo, de utilizar a biomasa forestal para absorber eses excesos de CO2 da atmósfera, estáse falando de plantacións de monocultivos, que xa está claro que tamén científicamente está comprobado que non serven para a reducción de emisións, non? Para absorber esas emisións en exceso de CO2. É dicir, temos que ter bosques, temos que ter máis zonas protegidas, e temos que ter unha relocalización da economía, non? Máis próxima da produción e máis próxima a produción da cidadanía, non? Do consumo tamén. E por outro lado tamén, é dicir, a crise migratoria que algún dos participantes sinalaba como que afecta solo a África ou outros países do terceiro mundo, está claro que non temos claro o que vai ser a evolución da emerxencia climática e da crise que vai producir. É dicir, o vimos este verán coas inundacións en Centro Europa, en Alemanha e en outros países europeos. É dicir, vai nos afectar a todos, independentemente do lugar do globo onde vivamos. Entón, hai que facer propostas realistas de mitigación, de reducción de emisións e, por outro lado, de mitigación, é dicir, de intentar atender a crise que vai vir, é dicir, como vamos a solucionalo, e iso hai que poñelo xa sobre a mesa. Non podemos esperar a que pasen eses desastres naturais ou ambientais, desabastecimento, o que sexa, temos que poñer solucións xa agora. Grazas.